Ben, pois moi bo día. Como acabamos de sair dunha xunta de portavoces onde falamos dun dos temas que se está a discutir nestes momentos, que é a proposta sobre a utilización dos remanentes de 2020 do Concello, queríamos facer desde o BNG unha serie de apreciacións que teñen que ver con que hai unha falta de seriedade que ten que ver con falta de execución ao final por parte dunhas contas que, como xa dixemos noutras ocasións, son sempre as contas da leiteira, as que vota o alcalde desta cidade, que primeiro pensa que ten unha cantidade, logo é outra, e que, sobre todo, vende unha e outras veces, fala unha e outras veces de obras e de axudas pendentes que se están dicindo e afirmando, pero que non acaban de executarse, non? E dicimos isto porque se inicialmente había un proxecto para poder dedicar 3,5 millóns destes remanentes para axudas directas aos sectores máis afectados, logo finalmente esa cantidade é menor, aunque pensamos que é, xa digo, unha falta de seriedade, pero que logo dá consigo a que aparezan unha serie de obras e de cuestións que hai que acometer que xa formaban parte dos remanentes de 2019 e que volven a formar parte dos remanentes de 2020. A nos que nos preocupa que ano tras ano hai unha serie de obras que se van poñendo nos orzamentos, que se van poñendo nos remanentes e que ao final non son executadas. Aquí o que hai, fundamentalmente, é un problema de falta de xestión, falta de axilidade, falta de eficacia, e hase de ver xustamente porque este debate vai vir moi ligado ao que é a liquidación do ano 2020 e onde volveremos a ver unha execución baixísima en investimentos. É dicir, que aquilo que son gastos fixos, pois por suposto que hai un grado de execución aceptável, como non podía ser de outra maneira, pero que son os gastos e os investimentos especiais ou extraordinarios que o Concello decide ano a ano realizar, pois ao final andamos polo 20% ao final de grau de execución, o que significa que pasen estas cousas, que sempre esteamos xogando con cantidades que se refiren a actividades, a axudas, a obras, que se repiten unha e outra vez, pero que son as mesmas non executadas. Eso queríamoslo deixar aí claramente, por tanto, será un tema do que seguiremos falando ao longo dos próximos días e que dará lugar a que eu creo que de alguna vez hai que abordar de maneira seria o que é a execución, o grau de execución e de xestión deste Concello. E onde, xa digo, os datos, polo menos que imos coñecendo, non van a mellor, non melloran a xestión feita en anos anteriores, senón que, moi ao revés, empeoran a situación. E, por outro lado, o que quería dedicar a rolda de prensa é a visita que hoxe pola tarde o ministro de Fomentos, José Luis Ábalos, ten co alcalde. Entón, nese sentido, acabamos de facerlle chegar á alcaldía unha carta como Bloque Nacionalista Galego para que conste por escrito cales son as peticións que desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que este Concello ten que facerlle, unha vez que non se facilita que as persoas que representamos os distintos grupos da oposición poidamos estar nesa xuntanza para trasladarles tamén directamente. E porque entendemos que ás veces hai reunións bilaterais entre esta alcaldía do Concello de Santiago, onde deixa, xa que é o mesmo partido que goberna no Estado, deixa cuestións que sen abordar, que tiñan que estar a estas alturas máis que abordadas. Entre elas, cales poñemos riba da mesa? Que hai unha proposición aprobada por unanimidade a instancias do BNG no pleno de novembro de 2019, que recolle xustamente unha serie de actuacións comprometidas e pendentes de execución. Moitas delas estaban xa nas propostas que nos fixera chegar o Foro Cívico, pero, en xeral, hai unha serie de cuestións en que todos os grupos da corporación estamos de acordo. E que, desde esa data, novembro de 2019, conste que xa houbera unha anterior, feita polo BNG en 2018, pero hai unha serie de actuacións comprometidas sobre as que nada sabemos, non? Achegamos esa proposta por correo tamén á alcaldía para que a refresquen antes da reunión de hoxe pola tarde, e está aí a construción da estación de mercadorías da Xionlla, un elemento absolutamente fundamental, podermos ter esa estación de mercadorías da Xionlla para completar ese mapa de infraestructuras de todo o que ten que ver coa zona norte, o plan de usos para a bella terminal da Lavacolla,
Non pode ser que continuemos con unha terminal da Lavacolla que estea deteriorándose, pasando os anos e non tendo ningunha utilidade, cando puxemos en riba da mesa distintas propostas para poder ser útil. O proxecto de humanización da rotonda de Conxo, ese é un proxecto de menos de 300.000 euros, o que significa unha cantidade absolutamente insignificante no que é o orzamento do Ministerio de Fomento e sobre o que, como xa sabemos, houve ministros e ministras que viñeron facerse a foto. Agora xa parece que pasan de facerse a foto porque xa non inclúen nos orzamentos nin pensan rematar o que era unha posibilidade de vertebrar o barrio, unha posibilidade de, polo menos, arranxar esa ruptura que se fixo nesa rotonda de Conxo, que ten tamén problemas non só estéticos, senón fundamentalmente de seguranza, non só estéticos e de cohesión social, senón tamén de seguranza viaria importantes. Entendemos que isto xa debía ser o absolutamente prioritario, porque a veciñanza de Conxo, desde logo, non entende que houvese distintos ministros e ministras que fixeran a foto e que aí continúe sen arranxar e sen dotarse económicamente para facelo. Ou a revisión do convenio da estación intermodal, unha revisión dun convenio para conseguir que se elimine esa cláusula dos 3,5 millóns de pasaxeiros para poder facer esa segunda fase da estación intermodal, pero que debería de vir acompañada tamén, desde a nosa perspectiva, dun dos elementos que faltou no proxecto inicial, que é dotalo dun aparcamento subterráneo. Absolutamente necesario que haxa ese aparcadoiro subterráneo para poder dar unha solución aos problemas tamén de tráfico e de aparcamento do conxunto da cidade. Por outra parte, en segundo lugar, queremos que hai que lembrarlle ao ministro Ábalos e a todo o seu goberno que hai unha disposición adicional a número 134, a 135, dos orzamentos de Estado para 2018, que fala do apoio ás actividades do Consorcio de Santiago vinculadas ao Ano Santo 2021. E que nesa disposición, que non está derrogada, o que se acaba consignando é que ten que haber unha achega para o Consorcio Especial para o ano 2021, nos entendemos que nestes momentos prorrogável tamén o ano 2022, ao seren os dous declarados como anos xacobeos. Necesitamos que haxe esa contribución extraordinaria, non ten ningún sentido que en pleno ano xacobeo o orzamento do Consorcio sexa o mesmo que calquera ano normal, o mesmo que xa foi minguando nos últimos anos e que se mantén así. Non entendemos que non poida haber esa contribución extraordinaria para facer fronte a algo que é fundamental, que é recuperar a vida na cidade, recuperar a rehabilitación de numerosos espazos, buscar proxectos. Sabedes que no BNG sempre defendemos ese proxecto de poder comprar directamente baixos en edificios para que se poidan poñer ao servizo de persoas que queiran emprender o seu negocio por primeira vez. Entendemos que toda esa fase de rehabilitación e conseguir que a zona histórica sexa unha zona viva é algo absolutamente necesario. Entón, creemos que unha primeira cuestión que esperemos e exiximos que o alcalde traslade hoxe ao ministro Ábalos é que haxa unha dotación extraordinaria por parte do Goberno do Estado ao Consorcio para os anos 2021 e 2022. E logo, finalmente, nos entendemos tamén que esta é unha ocasión boa para que se traslade ao Ministro de Fomento e ao Goberno estatal a posibilidade de que haxa unha contribución orzamentaria para políticas de rehabilitación de vivendas e rehabilitacións de espazos de conxuntos patrimoniais na cidade. Lembremos que hai pouco nós, como BNG, levamos ao pleno esa posibilidade de consolidar as ruínas da Caramoniña, o que significa que iso necesita un orzamento específico. Entendemos que o Estado debería de facer a súa achega, pero tamén para contribuir ao desenvolvemento e á mellora das diversas áreas do Concello. Entendemos que estas son cuestións que hai que poñer en riba da mesa, esperemos que sexan obxecto de debate, exiximos que, xa que o conxunto da oposición non imos ter presenza nesa reunión e nesa xuntanza, que o Concello se faga, que o alcalde se faga eco de cuestións que, xa digo, foron trasladadas en pleno, foron aprobadas por unanimidade estas cuestións,
mais que continúan sen ser unha realidade. E o que non podemos é que nos pase como coas contas de Bugallo, non? Que ao final acaben sendo contos e acabe pasando ano tras ano e que isto non sexa unha realidade. De maneira moi escandalosa, e xa quero cerrar con isto, de maneira moi escandalosa entendemos que a falta de contribución especial por parte do Estado para o Xacobeo que daría lugar, desde logo, a melloras importantes para a veciñanza de Santiago de Compostela é algo que non é entendível nesta altura. E con esta, xa digo, carta que acabamos de enviar, de facer chegar para que conste a alcaldía, pois esperemos que ao final non teñamos simplemente unha visita de protocolo, unha visita que ao final acabe falando de cuestións moi xerais e propagandísticas que teñan que ver con sinaturas de cuestións moi xerais, pero que non entren no que son necesidades de infraestructuras específicas e fundamentais para Santiago de Compostela que o conxunto, xa digo, da corporación e ademais tamén de sectores sociais implicados do tecido social de Santiago leva reivindicando desde aí xa moito tempo. E isto era o que vos queríamos trasladar, non sei se tedes algunha pregunta. Entendo que o proceder habitual non é sido que vos deixasen asistir a oposición a esa reunión, porque acaba de ver que vos levan tamén dicindo, resaltando que non podedes ir, entón non entendo. A ver, nós, por exemplo, fomos convocadas para o conxunto de forzas políticas da oposición para unha reunión co presidente da Deputación para que lle puidésemos tamén trasladar directamente nesas cuestións as nosas reivindicacións. Eu entendo que o lóxico é que unha persoa representando a cada grupo, xa que ven unha persoa importante que ten que ver de maneira directa con unha serie de reclamacións e de propostas que o Pleno aprobou por unanimidade, entendo que o lóxico sería que puidésemos participar todo o mundo e saber que hai deses proxectos, non? Podemos entender as restriccións e protocolos COVID que entendemos que se poden garantir buscando un espazo amplo que permita. E hai moitas fórmulas para permitir tamén que o conxunto da oposición, mesmo sin ser presencial, puidese ter a posibilidade de dialogar sobre, xa digo, temas que reiteradamente foron levados a pleno, aprobados por unanimidade e que están aí. Entón, claro, que é extraño é que sendo do mesmo grupo político, o PSOE no goberno do Estado e o PSOE no Concello, pois ao final haxa unha serie de temas que continúen aí estando no caixón continuamente. Entón, isto dá un pouco intención de que parece que non se queren activar. A nós, desde logo, o que entendemos é que o alcalde ten que ser o representante do Concello no seu conxunto. Hai declaracións aí que son xa aprobadas por unanimidade, xa non é o tema de que sexan por maioría coa abstención que pasa ás veces do grupo de goberno, senón que son aprobadas por unanimidade e, por tanto, que todas elas teñen que figurar na axenda que se trate co ministro de Fomento hoxe. Entón, entendemos que a fórmula de entregalo por escrito para que conste é a que pode garantir que algo se faga ao respecto. E, desde logo, tamén creemos que sí que sería lóxico que as forzas da oposición estivesen presentes nesa reunión. Cos remanentes, que é probable que as axudas sexan menores. Se a súa postura é, como pido un pouco Compostela Aberta, quizá modificar os presupostos, se entenden que vayan ser reducidas as partidas para as axudas. A ver, nós o que queremos, dixémolo no seu día, cando se falou dos orzamentos, que había que falar en conxunto. Orzamentos 2021 e remanentes 2020. Que todo iso debía formar parte da mesma planificación. Porque agora a reducción ven porque había compromisos de atrás que non se incluíron nos orzamentos de 2021 e que deberían estar, non se fixeron, non se executaron no seu día, falta de execución, entón, claro, hai dúas maneiras, dúas vías de solucionalo, mételo nos orzamentos de 2021, esa sería unha opción, ou, claro, xa o deixas para os remanentes e así é como diminúen. O problema noso que pedimos era que se nos faga unha aclaración. Por que esta diminución? A que se debe? Cales son eses compromisos que había e que non se executaron? Claro, o que non podemos facer é dicir
pois eses compromisos que había que non se executaron, volvemos a poñelos todos. Poden executarse todos. O que pedimos é unha reunión urxente, desde unha perspectiva máis técnica, onde se nos diga eses compromisos desa cantidade que fai que se reduza a partida que temos, en que estado están, en que fase, teñen proxectos tan avanzados, están licitados, cales deles é realista, porque todo isto ten que estar feito e executado en decembro de 2021. Entón, cales son realistamente que sí. Entón, o que non se poida executar que vaya para axudas. Nós o que pedimos é que vayan para axudas directas a comercio, a hostelería, a cultura, a sectores máis afectados a maior cantidade posible. E a maior cantidade posible significa que se mire ben no conxunto das obras importantes que se recollen porque non se executaron e xa estaban nos orzamentos de 2019, que se mire se se poden executar ou non, e aquelas que se vexa que non é factível executalas de aquí a decembro de 2020, que esa cantidade pase a ser axudas e que se busquen outras fórmulas de financiamento, que son posíveis. Entón, nós o que pedimos é que se analice isto un pouco mellor, pero o que nos tememos ou que nos encontramos sempre, moitas veces son esas contas da leiteira, de repente parece que imos ter moitos millóns, parece que tal, pero logo ao final resulta que, xa digo, claro, por que esta cantidade vai a menos? Esta cantidade vai a menos, insisto, porque hai unha relación importante de obras que forman parte dos remanentes de 2019 e non foron executadas. Entón, ao final, estáselles contando un conto á poboación, porque que se lles está dicindo ano tras ano imos facer isto, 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 e resulta que deso o que se executa, xa digo, ronda o 20%. Eso, ao final, acaba sendo unha fraude. Ese é o problema que temos. Cal vai ser a posición? Pois teremos que agardar a ver que é o que di finalmente o equipo de goberno. Nós o que queremos poñer en riba da mesa é esa posibilidade de ter unha xuntanza onde se nos diga claramente se todas esas obras, se todo ese paquete de cuestións que van incluídos en remanentes anteriores, si poden estar feitas en decembro de 2021. Que se mire esa posibilidade e que se mire se é factível ampliar a cantidade. Desde logo que entendemos é que dos remanentes que están libres nestes momentos, a totalidade debe ir para axudas, iso é o que entende o BNG, a totalidade, o conxunto do que nestes momentos son prácticamente 2,5 millóns de euros que di que hai, debe ir todo para axudas, iso entende o BNG, e que deberíamos de intentar buscar se podemos chegar a algo máis, que era un pouco o compromiso inicial que nós puxéramos en riba da mesa, que se chegase aos 3,5 millóns de euros. E para iso, claro, que non se enganen con cuestións de obras ou de partidas que aparecen de maneira sistemática e que logo ao final non son executadas. Iso acaba sendo un engano. Moi ben, pois, gracias.